No Pontevedra Club de Fútbol seguimos construindo futuro e facelo xunto a empresas comprometidas coa nosa terra marca a diferenza. Por iso é tan importante a renovación do acordo con Ence, un apoio fundamental para a estabilidade e o crecemento do noso proxecto deportivo. Grazas a esta colaboración podemos seguir reforzando o traballo do primeiro equipo e sobre todo da nosa canteira. Porque formar xogadores tamén significa formar persoas, transmitindo valores como o esforzo, o compromiso e o sentimento de pertenza. O respaldo de Ence axúdanos a mellorar medios, seguir crecendo e continuar apostando polo talento daqui. Pontevedra Club de Fútbol e Ence, unidos polo deporte, pola nosa cidade e por un futuro sólido para o club e a súa base deportiva. Gracias polo vosso apoio.